O candidato á alcaldía de Santiago de Compostela por UCIN Santiago comprométese públicamente ante a cidadanía a exercer a política como un servizo público baseado na honestidade, a transparencia, a proximidade, a responsabilidade e o respeto aos recursos públicos. Primeiro, comprométese a non percibir unha retribución superior aos 50.000 euros anuais como alcalde de Santiago de Compostela. Segundo, comprométese a publicar anualmente a súa declaración de bens, ingresos e actividades de acordo coa súa legislación vixente. Terceiro, comprométese a facer pública a súa axenda institucional, as súas reunións mantidas con entidades, asociacións, empresas e colectivos. Cuarto, comprométese a impulsar auditorías externas e independentes das contas municipais para garantir a máxima transparencia de xestión dos recursos públicos. Quinto, comprométese a defender unha administración municipal máis eficiente, reducindo gastos superfluos e priorizando os investimentos que melloren a calidade de vida da veciñanza. Sexto, comprométese a non utilizar recursos, instalacións, vehículos ou medios públicos para fins partidistas ou persoais. Sétimo, comprométese a promover procesos de participación cidadá para que a veciñanza poida contribuir ás decisións máis relevantes para a cidade. Octavo, comprométese a publicar periódicamente o grau de cumprimento do programa electoral e dos compromisos adquiridos coa cidadanía. Noveno, comprométese a non favorecer nin nomear familiares, amizades persoais ou persoas vinculadas por intereses particulares para cargos de confianza, garantindo procesos transparentes e baseados exclusivamente no mérito e na capacidade. E décimo, comprométese a celebrar, como mínimo, unha asamblea aberta cada 3 meses en diferentes barrios e parroquias de Santiago de Compostela para escoitar a veciñanza, render contas de xestión realizada e responder de forma directa ás súas preguntas e propostas. Así mesmo, este compromiso terá carácter público e permanente, accesible para toda a cidadanía durante todo o mandato municipal. Acepto o requirimento que queda cumplido, feitas promesas e adversidades legais. Protección de datos de carácter personal, asina comigo, notario que dou fe que despois da lectura de comparece que fixo constar e quedar debidamente informado do contido do instrumento, de que o seu consentimento foi libremente prestado, de que o otorgamento, todo o tema legal, está firmado de forma totalmente legal ante un notario.